a 2 metros de distancia do portal e todos con máscara a gas. No pesebre están sin mascarilla porque son convivintes, e ademais teñen ali un cordón que separa para que a xente non se acerque, sin mascarilla, sin as medidas de protección, e hai un peixe perimetral, ademais. Desta volta o Belén de Momán é moi estrito co protocolo COVID. Os pastores tamén teñen que estar separados, que manter a distancia de seguridade, como máximo 6 xuntos, porque máis non se pode. No nacemento xermadés afeito ás reivindicacións, nin os tres magos de Oriente líbranse das exixencias da pandemia. Os reis este ano teñen que pasar a PCR antes de chegar a Belén. Están aí esperando onde temos o hospital ese para facer a proba antes de chegar. Na capela de San Antón, Cristina e Amador retocan algúns detalles. A idea do Belén é do don Luís Ángel Rodríguez Patiño, que é o cura desta parroquia. Canda el, este Nadal foron as familias dos nenos que acoden á catequese as encargadas da súa instalación. O anxo non podíamos poñer porque podía revolotear por aí e espartir o COVID. Entonces este ano non se puxo. Coa metade de pezas doutros anos para respectar, din, o aforo, non esqueceron facer un chisco o esforzo do persoal sanitario nesta crise.